Moitas grazas ás autoridades por participar e presidir este acto, moitas grazas a Somega e a organización do acto e moitas grazas aos asistentes por estar nun sitio como este, un día como hoxe, onde se estaría mellor na praia, ainda que fose na praia do fluvial aí de Acea Rica, non? Teño 15 minutos que me dixeron para falar do perfil histórico do médico rural, deberanme sobrar 10, porque o meu pai sempre dicía que o que non podes contar en 5 minutos non merece a pena ser contado, pero vamos a ver se me dá tempo. O médico rural, perdonade que me remonte a Idade Media, isto vai a parecer un rollo, pero o médico rural, como figura, nace na Idade Media, e nace no Reino de Castela, polo tanto en España, e nace nun punto do Reino de Castela, en Allariz. E diredes, este tipo que ven a dicirnos, non? En Allariz. É unha hipótese miña, que non dá tempo de discutir agora, pero vou a dicir por qué. Vou a dicir por qué, non? Porque o seu, digamos, creador ou ideólogo foi Alfonso X, o sabio, que estuvo en partes, en tempos da súa infancia, aquí en Allariz, cos seus ayos, e entón aquí deuse conta de varias cousas. A primeira, de que había un idioma que era o galego-portugués, que aprendeu enseguida, a nós hai algúns que levamos décadas e ainda non aprendemos, e despois, porque, aí está a miña hipótese, deuse conta de que en Allariz, cando a xente enfermaba, era atendida por sanadores que eran equivalentes aos médicos, porque máis ou menos o resultado do que facían era similar. Había médicos de familia, digamos, os equivalentes aos especialistas en medicina de familia comunitaria, que eran os curandeiros. Había especialistas de nivel secundario, como oftalmólogos, que eran os batidores de cataratas. Había cirurxáns, que eran os sacapotras ou guernistas. Había urólogos, que eran os litotomistas, e incluso había moitos psiquiatras con moitas subespecialidades. Nótase que tiña moito traballo, que había os bruxos, había os ensalmadores, había os saludadores, había os pastequeiros, incluso había trepanadores que sacaban a pedra da loucura, non? Pero que non había era médicos con licencia, non había médicos licenciados. E entón ele dixo, un pouco máis tarde sacou unha real cédula que decía isto, non? Ningún médico obre de física si no fuere antes aprobado por el buen físico, como por buen físico, por los físicos de la villa, hubiere de obrar y por otorgamiento de los alcaldes. Esto sentou un precedente bastante perigoso, porque durante séculos os alcaldes mandaron aos médicos. Ata mediados do século XX, o alcalde mandaba no médico. E ainda non se deu a situación inversa que mandemos os médicos nos alcaldes. A ver se chega. Pero, bueno, cal é o perfil do médico rural? Pois, ainda que empezamos na Idade Media, non variou moito ao longo de moitos séculos, porque a Idade Media en Galicia, como sabedes, rematou a mediados do século XX, en cuestións sanitarias e tal vez tamén en moitas outras cuestións, non? Entón, o médico durante todos estes séculos foi, sobre todo, un home, vale? Foi un home, porque a muller tiña vetada o seu acceso á medicina. De feito, sabedes que a primeira muller médica en Galicia pois é do 1919, 25 anos de retraso con respecto a Cataluña, un século de retraso con respecto a Alemania. Eu non son tan vello, e, sin embargo, por estes oídos, cando era estudante, escoitei dun catedrático emérito decir: hai mejores labores para a mujer que dedicarse a la medicina. Algúnas veces, que está caendo, doume conta de que aquel home tiña razón, mas faltoulle dicir que tamén os homes, non? Aquí, de onde procedía o médico rural? Normalmente non era de procedencia urbana, non? Era de procedencia rural, os médicos urbanitas paraban pouco no medio rural. Non era fillo de pobres, era fillo de labradores normalmente ben asentados. Aí está a casa natal de un deles, é unha boa casa. E era un rapaz que sacaba moi boas notas. Entonces, os pais compensáballe mandalo á universidade, aínda con sacrificio económico, a facer unha das carreiras nobles de entón, que podría ser medicina, dereito ou cura, sacerdocio, non? Porque se inclinaba pola medicina? Moitas veces
porque había un mentor no pobo, que solía ser o propio médico do pobo, que o orientaba hacia aí, outras veces por outras cousas. Por exemplo, hai un médico mítico de Carballeda de Avia, que é José Vázquez, que decía que ele quería facer veterinaria, pero a víspera de matricularse, o seu pai dixolle: se te faz veterinario, os pacientes os vas a recibir na cuadra, e se te faz médico, os recibes na sala. O día seguinte matriculouse en medicina. Outros, como o propio José Rivera, pois que era fillo de un bolleiro, dun traballador con unha xunta de bois a la Prodacón, o seu destino natural era dedicarse a iso, a ser bolleiro. Tuvo a sorte, entre comillas, de que tuvo unha poliomielite, entón non valía para o traballo físico e fíxose médico. Pero que pasaba cos médicos? En primeiro lugar, o médico estaba mal pagado. Vamos a intentar resumir o porqué. O médico atendía a tres estratos de poboación. Un era o dos pobres de solemnidade, os que non tiñan absolutamente nada. Estes tiñan atención, acollídanse a beneficencia, tiñan atención gratuita, tiñan 3 servizos gratuitos, que era médico, boticario e enterro, normalmente por ese orde, nunca polo orde inverso. Logo, atendía aos ricos, que eran aínda menos que os pobres de solemnidade, pero por todos os testimonios que eu teño recollido na miña tese doutoral con moitas entrevistas, dime conta de que os ricos destacaban especialmente polo seu exceso de tacañería, por un lado, ou polo exceso de confianza. Entón, moitas veces non lle pagaban tampouco o médico. E logo había un amplo estrato, unha ampla base social, que era a clase media pobre. A clase media pobre, isto sona como oxímoron, non? Clase media e pobre, sí. Pero era así, porque era unha clase que tiña terras, tiña cultivos, pero non tiña diñeiro, non tiña liquidez. Entón, suscribía cos médicos unhos contratos, que eran os contratos de iguala ou aquí chamados avinzas, nos que lle pagaba normalmente en especie, que solía ser en gran. O máis normal era que lle pagase, por exemplo, 2 tegas ou ferrados, aí está un ferrado, de centeo, que son 28 kilos por aí de centeo ao ano, para atender a toda a familia. Iso era, digamos, unha remuneración casi ridícula. E a pesar diso, había xente que nin eso podía pagar, sendo clase media pobre. E entón, que facían? Tiñan que pagar en diñeiro. E non iban ao médico. Só ían cando estaban a punto de morrer. Entón, o médico chegaba aos domicilios, víaos rodeados de pobreza e non lles cobraba. E non só non lles cobraba, sino que moitas veces, como ocurría aquí con, por exemplo, José Rivera, lles deixaba sobres con diñeiro ou lles deixou a entregar a manta do cabalo. Era un que chamaban, en cada comarca había o mítico médico dos pobres. Aquí en Allariz responden a ese alcume, a esa categoría, José Rivera e José Oro, por exemplo, porque José Oro, cos seus 600, tiña trasladado a moitos pacientes ao hospital que non tiñan medios para ir ou non podían pagar un taxi. Que máis cousas? Bueno, pois a súa actividade privada estaba supeditada totalmente á actividade profesional. Había unha afición moi interesante nos médicos que era escribir anecdotarios, autobiografías sobre as súas andanzas. Hai aquí unha moi interesante, por certo, de Manuel Laje, que vai ser o que vai a falar logo, pero puxen en primeira plana a de José Oro, non só porque este homenaxeado, nin porque sexa o máis guapo de todos, senón porque o seu anecdotario recolle algunhas pasaxes nas que nos permite entender moi ben como se desarrollaba de forma íntima dentro do consultorio a medicina rural de entón. Non? Todos destacan unha cousa, mesmo que nas entrevistas. Destacan a súa dedicación integral ao seu traballo. 24 horas, os 365 días do ano, apenas collían vacacións, e, aínda por riba, tiñan que residir no mesmo municipio onde traballaban e para desplazarse tiña que ser sempre con supervisión ou autorización dos alcaldes, unha vez máis. Máis cousas. O Ministerio de Obras Públicas non tiña moito en conta ao médico rural. Os plans de estradas foron moi tardíos, nos anos 70 en Galicia, ata entón non empezaron. Entón, o médico tiña que ir aos domicilios dos pacientes pois montado a cabalo. O cabalo convertiuse na insignia,
digamos, un emblema do médico do norte de España, do punto de que chamaba a medicina montada. Había cabaleiros de mula, como vemos aquí, ou había cabaleiros de cabalo. Aí está o Sheriff, o José Rivera, Gregory Peck, parece, non? Co seu cabalo branco, e cabalo que tardou moito tempo en abandonar porque el sabía que o cabalo era o mellor amigo do médico. Cambiouno por un 600 alá moi tardíamente, pero ainda seguía preferindo o cabalo que o 600. Por qué? Pois o cabalo tiña moitas características boas, era o 4x4 da época, tiña calefacción, dispoñía de navegador, porque cando o médico se perdía e non sabía volver a casa por cruces de camiños ou pola niebla, o cabalo si sabía. Tiña incluso conducción automática, como os Tesla. É dicir, o cabalo paraba nos domicilios máis visitados polo médico, de forma automática, de oficio. Houve un médico de Chantada que tivo que vender o seu cabalo porque adoitaba parar tamén de forma automática nunha casa de dudosa reputación. Ademais, o consultorio, cando ten, que non sempre o dotan de consultorio as autoridades, non se dota de medios. Os medios diagnósticos e terapéuticos tenos que mercar o propio médico. Mirade, ata o punto de que non se diferencia moito os métodos diagnósticos dun médico do século XIX dun do século XIV. Podemos engadir o fonendo, sí, que non todos o usaban antes do século XX. Podemos engadir o termómetro, que non todos o usaban. Os que usaban ríanse deles e chamábanlles os médicos do punteiro, porque tomaban a temperatura co pulso. E podemos excluir incluso o esfigmomanómetro, porque non o levaban, xa que ata os anos 60 a hipertensión non se consideraba un problema. A tecnoloxía pesada, as máquinas de ver por dentro, de verdade, non? Tardaron moito tempo en chegar ao medio rural. Fixadevos que un dos pioneiros aquí, en mercar un equipo de rayos, foi tamén José Oro. Estos chegaron nos anos 50, cando os médicos urbanos de Ourense dispoñían de equipos de rayos desde o ano 1901. Outro pioneiro trouxo outras máquinas de ver por dentro, alá a finales dos 80, no ano 1989, empezou con isto Manolo Solla, xunto con Manolo de Besa, que algún día supoño que nos reuniremos aquí tamén para facerles unha homenaxe, porque pasarán a historia e espero que ese día tarde moito. Bueno, para rematar, eran moitos os frentes do médico rural. Fixádevos, caciquismo, competencia desleal, intrusismo. Facían de médicos tamén os curandeiros, pero non só. Impostores, os boticarios, incluso os capadores facían de médicos. Favoritismos. Só vou destacar un caso para non aburrir, pero este é un informe pericial da Xefatura Provincial de Sanidade cando se deu a plaza de Leiro alá sobre o ano 1914 e que decía que se lle deu al único concursante sin una sola puntuación, con una ficha de méritos negativa, alegando el secretario no entender de puntuación, ni de fichas, ni de méritos. En fin, este era o médico rural, solitario, con un traballo personalista, como decimos, mal pagado, cunhos medios precarios, sin maneira de chegar aos domicilios máis que a pé ou a cabalo, pero era un ser en perigo de extinción, se non extinguido, moi extraño, feito de outra pasta, moi raro, moi friki, ata o punto de que cando eu os entrevistaba lles pedía que dixesen unha última reflexión ao final da grabación, ao final da entrevista, todos coincidían nunha frase moi rara, non? Que era esta: si volvera a nacer, volvería a ser médico rural. Moitas grazas.